Convocamos aquí a todos os veciños, propietarios da zona en Ardia. Quero decir que hoxe vamos a falar do casco urbano, non do rural, que como sabedes aquí mesmo tuvemos unha reunión para falar do rural de Ardia. Volveremos a falar do rural de Ardia, pero hoxe nos vamos a centrar no que é o casco urbano. O casco urbano, sobre todo, na zona para que nos situemos, e agora vamos a verla no mapa, para que nos situemos, vai a ser a zona que vai desde o Monte da Vila, desde a Casa da Cultura, Bouzas, Teniente Domínguez, a Graña, Xoán 23, Teniente Domínguez, todo isto e todo este ámbito aquí. Principalmente, vámonos a centrar en eso, pero podemos falar de todo o Pexón e de todos os ámbitos que queirades, sin problema ningún. Como sempre, estamos aquí para falar, e sobre todo para escoitar principalmente críticas, porque a través das críticas, a partir das críticas, é cando somos capaces de ir mellorando o documento. Por lo tanto, vimos a escoitar críticas, propostas, suxestións. Quero con isto decir que, se me permiten, en primer lugar, eu vou facer unha exposición que espero non me alargar moito. Quero explicar moi ben os diferentes planos, que todos vostedes vexan os planos e a partir de aí as preguntas que queiran, as dudas que queiran, as críticas que queiran e as cuestións que queiran. Simplemente lles pido, para non interrumpir a exposición, que me permitan eso, facer unha pequena exposición dos diferentes planos, das diferentes propostas, e a partir de aí despois falamos, como sempre. Como saben, estamos na revisión do Pexón. Estamos na revisión do documento máis importante que hai nun pueblo, que é o Pexón. E, como ben sabedes, levamos xa 2 anos traballando no documento, un documento que foi aprobado inicialmente no 2014, que é a base, o punto de partida do que empezamos a traballar. Este documento tuvo 4.000 alegacións por parte dos veciños do Grove. Estas 4.000 alegacións están sendo estudiadas, están sendo revisadas e van a ser contestadas. Ahora mesmo hai un equipo xurídico que está estudiando todas esas alegacións, está agrupando as alegacións, porque hai moitas alegacións que coinciden no mesmo ámbito, no mesmo suelo, e que coinciden, porque unhas foran postas conxuntamente e esas mesmas, ademais, foron postas individualmente. Por lo tanto, vamos a contestalas. Ademais, partindo deste documento e das 4.000 alegacións, temos un informe da Xunta de Galicia, a través da exposición pública que se fixo, hai un informe da Xunta de Galicia, donde a verdad que en algúns ámbitos nos dá un tirón de orellas importante, e iso nos obliga a cambiar, a modificar. E hai dúas novedades importantes. Por eso, certo é que levamos un certo retraso, porque hai unha nova lei do solo de Galicia. Aquí en Galicia non sei que temos unha obsesión coa lei do suelo, que cada 4 anos hai unha nova lei. Anterior, había unha de 2002, hubo modificacións, outra de 2010, agora hai unha de 2016. Pero o peor de todo non é a lei do 2016 que se aprobou en febreiro de 2016. O peor de todo é que a Xunta aprobou un regulamento da lei do solo en novembro de 2016. E iso nos obligou a facer cambios que xa tiñamos postos no novo documento, tuvemos que adaptalos, e iso nos provoca unha serie de cambios. Unha serie de cambios que nos xeneran un retraso, e, polo tanto, a culpa é nosa e temos que asumila. Vamos con un certo retraso, pero en calquer caso creo que vamos a cumplir co comprometido. E a primeira compromiso que temos nós é para os veciños e con os veciños. Entonces, con estos elementos e con esta base, trasladamos unha nova proposta. Unha nova proposta que xa fomos explicando. Esta creo que é a 17ª reunión que temos, a 17ª, entre o rural e o casco urbano, e seguiremos. E máis, tanto é que seguiremos como que xa vamos a empezar a segunda rolda de reunións. Vamos a continuar, a próxima charla vai a ser no local de Mecos, para falar do ámbito de Terra de Porto, Hortos, Villa de Miñán e toda aquela Carballeira, toda aquela zona. Volvemos a iniciar unha nova rolda polo rural,
e volveremos outra vez a explicar outra vez todo o casco urbano e volveremos a facer esta charla outra vez seguro. Certo, e tampouco quero mentir a ninguén, que o vamos a ir xa facendo con máis asiduidade. Queremos que a xente, os veciños e os propietarios coñezan o documento. É unha proposta, non é definitiva, por suposto, polo tanto é susceptible de cambios, pero creo que vámonos axustando ao que os veciños nos foron pedindo. E esa é a nosa pretensión. Insisto, o que vamos a ver hoxe é un borrador, como borrador que é susceptible de cambiar, de deixalo como está, de modificalo ou de volver ao seu orixe. É un borrador, pero é un borrador que para nós é a guía de que si estamos ampliamente de acordo con el, continuamos traballando no mesmo. Ben, este plano é de 2014, é un plano que non sirve moito, pero o que quero é que nos situemos. Hoxe vimos a falar principalmente deste ámbito de aquí, desta zona. Podemos falar de todo o que queirades, pero principalmente vamos a falar, pois estamos aquí no Colexio de Ardia, de toda esta zona de aquí. Que ademais é unha zona que eu adianto que sei que non é fácil de tratar, é unha zona que en certa medida ten conflito porque é unha zona que xa desde o ano 96 coas normas subsidiarias está calificada con determinados suets, con determinadas bolsas de terreno. E iso non é fácil modificar. Por lo tanto, é unha zona que temos que estudiar moi detidamente e que temos que discutir moito. Hoxe vimos tamén aquí a discutir. Ben, na aprobación de 2014, para que nos situemos, Pabellón Vello, Casa da Cultura, campo de fútbol. Este é o ámbito que empezamos no Monte da Vila e que xa levamos a Castelao e que empezamos tamén na zona de Bouzas. Aquí temos o instituto e o colexio. Isto era o que propoñía o documento do 2014. Como ben, poden observar, con moitos xunks, moitos sués a desarrollar, diferentes xunks. Continuamos, isto continuaba para baixo, donde todo era un suet, e ademais hai diferentes áreas, que aquí poden ver, este é o Ponte da Toxa, diferentes xunks, outro xunk máis, outro máis por aquí, outro máis por aquí, a rotonda esta famosa no Alto de Borreiros, como solemos conocer. E este era o documento que se tiña aprobado, que se ten aprobado, e que a día de hoxe está aprobado inicialmente. Este é o de 2014. Continuamos no mesmo ámbito e vemos que había tamén determinados xunks e desarrollos, ademais de todos os suets, que había que tiñan unha amplitud moi grande. Collía moita bolsa de terreno. Bien. Como decíamos, partimos desto, pero aquí hai un documento urbanístico que está aprobado no ano 96. É o documento que marca un pouco os dereitos dos propietarios e as obligacións, que é o documento das normas subsidiarias. O documento das normas subsidiarias que sigue vixente, aínda que está paralizado polo decreto Cuíña en determinados ámbitos, pero sigue vixente. Para nós é norma urbanística, é o que a día de hoxe nos seguimos para dar licencias. Xa na normas subsidiarias do 96, que é como está, e como son do 96 están en blanco e negro, porque estaban feitas daquel xeito, estamos no Pabellón Vello, Casa da Cultura, o Instituto, Centro de Salud, e como vemos xa aquí había un vial que facía así en L, en 90 grados, aquí xa había unha unidade de execución, a unidade de execución número 2, aquí había un vial que baixaba para aquí para conectar coa calle Castelao, había tamén un vial que salía pola parte de... este vial que salía pola parte de atrás diante do Pabellón Vello, que salía por aquí pola parte de Conricado e conectaba co Alto. Continuábamos a unidade de execución 2, esta unidade de execucións, este é o ponte, aquí temos outra, aquí tiñamos outra, e aquí tiñamos outra, e esta era un espacio verde. Isto é o que está aprobado. Isto está aprobado no ano 96. E iso é a normativa que temos. A partir de aí, Teniente Domínguez e todo o que é a Graña. ¿Sí?
Ben, e continuaba todo hasta a Rotonda de Ardea, todo Teniente Domínguez e todo Juan 23. En ese ámbito, donde están, bueno, pues todas as zonas da Graña e todos os vieiros. Así pois, partimos de 2014, temos as normas do 1996, que é cando se aproban as normas subsidiarias do Concello do Grove. Ben, a partir de aí, en base, como digo, a todo o que vimos recopilando de información e a todas as reunións, charlas, as alegacións que temos, empezamos a facer unha nova proposta. Unha nova proposta que Pabellón Vello, Casa da Cultura, Instituto, Centro de Salud, Campo de Fútbol, para que nos vayamos situando. Donde propoñemos a apertura de un vial que nace na Casa da Cultura e continúa hasta a conexión de Castelao, para que nos situemos todos, creo que todos vamos a reconocer, aquí era onde estaba a discoteca Scorpio. Bueno, pois isto é a salida. Por certo, este vial de aquí é un vial que vai acometer o Concello do Grove, porque xa temos os cartos. A través dun acordo que tuvemos co Partido Galeguista, aprobamos un crédito no pleno do Grove, e en ese crédito había unha partida para a construción do auditorio e hai unha partida para facer este vial, porque ademais queremos abrir este vial pola Casa da Cultura para que esta zona, a través dun acordo de convenio urbanístico con un club deportivo, que espero que cheguemos a acordo, podamos facer un equipamento público de aparcamiento en esta zona, un aparcamiento público, e este vial. A partir de aí, como poden ver, hai un cambio sustancial que aquí isto todo estaba metido, todo isto estaba metido nun suet a desarrollar, cambiamos este vial por aquí, sale por aquí, e donde todo isto era unha bolsa de desarrollo, ahora propoñemos un cambio sustancial de tal xeito que hai unha parte que sigue nun suet, pero hai outra parte que vai quedar con a posibilidade de edificabilidade directamente. Esta edificabilidade que colle directamente vai a ser non gratuita. O Concello do Grove ten os cartos para abrir este vial, e a nosa intención é abrilo en canto poidamos, que posiblemente o ano que ven empecemos, porque isto xa estaba recollido nas normas subsidiarias, hai un estudio de detalle que nos permite iniciar este vial. Pero, lóxicamente, todo propietario que tiña que facer ese vial ou parte do vial para poder obrar na súa, vai a ter que ter unha conta pendiente co Concello do Grove. É dicir, nós abrimos o vial, os que teñan propiedades nesta parte van a poder construir directamente, pero van a ter que pagar a parte correspondiente que les corresponde de saneamento, de urbanización e de ter os servicios. Polo tanto, o Concello do Grove vai adiantar os cartos para abrir ese vial, pero os propietarios que despois podan edificar, desde logo, teñen unha conta pendiente para contribuir ao coste do vial. É dicir, o Concello está adiantando cartos. Está adiantando cartos. Ben, ademais aquí había unha proposta, pero tuvemos unha reunión cos propietarios onde nos pediron que les cedían terreno para facer este vial, pero o que querían, porque aquí había un desarrollo conxunto, un SUM, non lles interesa eso, e en todo caso que cada un decida na súa e ter unha licencia directa. Eso foi o que nos pediron os propietarios desa zona e iso é o que lles vamos a cumplir. Nós pensábamos que a outra opción era máis interesante, porque tiña mellor desenvolvemento urbanístico, pero se os propietarios non están de acordo, tampouco temos máis interés en xenerar máis polémica. Seguimos mantendo aquí este suet, porque non porque este metido no 2014, sino porque está metido nas normas subsidiarias do 96. E o problema que nos están dando a asesoría xurídica e os técnicos xurídicos do Concello do Grove, o secretario de asesoría xurídica do Concello do Grove, é que aquilo que xa está aprobado polas normas, cambiar a súa calificación urbanística é moi complicado. Moi complicado. Non é imposible, pero é moi complicado. Entre outras cousas, habría que ter un acordo
da maioría ou da práctica totalidade dos afectados do suelo para conseguir eso. E xa me adianto ao que vamos a ver agora, porque algún dos presentes xa me adiantou que isto é un problema para desenvolver. Somos conscientes que o Suez é un problema, porque hai que poñerse de acordo, hai que ceder un 10% ao Concello, un 15% de zonas verdes, hai que abrir viales e hai que asumir os costes. É un problema, sabémolo. Pero tampouco podemos borrar o que está aprobado polas normas subsidiarias. O límite son as normas subsidiarias. E para cambiar o que está aprobado nas normas subsidiarias, eu xa lles adianto que nós estamos abertos a calquer proposta que veña de amplia maioría de propietarios e, sobre todo, con consistencia jurídica. É dicir, a poder ser con un estudio xurídico que nos diga que a lei do suelo permite cambios. E nós non teremos maior problema en aceptar eso. Non teremos maior problema. O que é certo é que levamos moito tempo dándolle voltas e non acabamos de ver a posibilidade de darlle eses cambios. Bueno, continúo. Como dicía, eu agora vou explicar todo e despois abrimos turno de preguntas e de suxerencias e de críticas. Polo tanto, ese vial proposta, de feito aquí xa hai unha licencia dada desde fai moitos anos onde o promotor ten que abrir un vial de 12 metros de ancho hasta aquí, concretamente, nós vamos a facer, pero isto, digo, queda a conta pendiente do que quera desenvolver e sacar eso adiante. Seguimos, esta parte, como ven, toda estaba afectada polo Suez, absolutamente todo, chegaba hasta aquí, todo este ámbito, bueno, e isto continúa para baixo, non? Xunts para desenvolver, outros xunts e outros xunts a desenvolver. A proposta que nos trasladamos é, hai un vial, digamos, que sería de circunvalación, este vial é o que falábamos antes. En esta parte de aquí se vai a permitir unha ordenanza 2 e isto corresponde ás normas subsidiarias. Isto é o mismo que nas normas subsidiarias, o mismo ámbito. Para cambiar este ámbito, insisto, acordo de propietarios e proposta que teña unha validez xurídica, que este soportada nun ámbito xurídico que nos permita tomar unha decisión. Certo é que antes o Suez este, no 2014, chegaba todo por aquí, todo isto estaba metido, todo isto. Isto se saca, isto vai ser zona verde, Concello do Grove, polo tanto vai ter outro procedimento, isto queda fora do Suez. Antes, o Suez que desarrollaban isto, tiñan tamén que cargar aquí para facerse cargo desta zona verde, e a partir de aí, como ven, aquí había desarrollos, aquí había un vial, iso queda todo eliminado porque así foron o que nos presentaron nas diferentes propostas e alegacións. Polo tanto, todos os xuns que había por Teniente Domínguez e a Graña desaparecen. Todos os xuns desaparecen. O único, e son consciente que cando digo único, algún dirá, carai, o único que permanece é o que está nas normas subsidiarias, que son os Suez, as bolsas de desarrollo. E desto temos que discutir. Entonces, isto que significa? Que, como poden ver por aquí, todo este ámbito é de licencia directa. Licencia directa. Antes había que estar nun xun, había que meter o coste para abrir o vial e había un desarrollo. Bien, outro dato que quero destacar é un vial que sinceramente a nós nos xenera dudas, pero foi unha proposta técnica. E nos la explicaron técnicamente. Entonces, nos la explicaron técnicamente e nos a propoñemos. Pero bueno, os propietarios que estén aquí presentes que a estudien ben para tomar unha determinación. É abrir este vial que iría por aquí. E por que teníamos dudas ou nos sorprende? Porque este vial de aquí somos conscientes que tronza determinadas fincas. Tronza fincas, e máis, aquí xa hai un par de fincas que teñen construídas unhas casas, unhas viviendas ao final da finca, pero dan a Teniente Domínguez, ¿sí? Bien. Por que se fai isto? Cal é a explicación técnica de que se fai isto? Porque se eu teño unha finca, unha única finca, donde xa teño unha vivienda, e me dá o terreno a Teniente Domínguez, xa non podo construir nada máis. Teño unha vivienda e ao mellor teño 40 metros de finca ou 70 metros de finca, non? E me dá a Teniente Domínguez.
Claro, non podo facer nada máis porque xa teño a parcela edificada. Coa proposta deste vial, que se pretende? Ou esa explicación técnica, que se pretende? É certo que eu quedaría coa finca tronzada pola mitad por un vial, pero a parte da miña finca, do meu solar que dá a Teniente Domínguez, pasaría a ter unha edificabilidade de baixo máis 2 e baixo coberta. Que algún dirá, pero a mí non me interesa. A mí xa non me interesa. Vale, eso despois. A mí xa non me interesa. Eso non me interesa. Ben, eu quero dicirles unha cousa e unha reflexión que nos trasladaron os técnicos, porque nós ao principio dixemos o mismo. Pois mira, a reflexión é a seguinte: non pensemos en hoxe, non pensemos en 2017, pensemos en 2027 e pensemos en 2030. Se hai fillos, se hai netos e se hai herdeiros. Por qué? Porque se isto queda así, sin este vial, despois vai a ser complicado volvelo para atrás. Non digo que é imposible, pero xa sería outro procedimento. Polo tanto, hai que estudialo ben. Hai que estudialo ben, porque esa é unha proposta. Que non estamos de acordo, este vial se saca, isto queda unido, e polo tanto o que xa teña edificado non vai a poder edificar máis, e o que teña edificado arriba non vai a poder edificar abaixo. Pero iso é, xa me adianto, porque somos conscientes de que isto de aquí era unha cuestión. En calquer caso, é un vial que, como digo antes, podería cometer o Concello, lóxicamente coa conta pendiente de que o que quera edificar a futuro ten que pagar, que ten que pasar por caixa, a parte que lle corresponde. Non se lle obliga. Antes aquí había un SUNC, donde había que facer unha cesión, donde había que desenvolver o vial entre todos para leválo adiante. Pero como ven, había antes determinados SUNCs, por aí desaparecen todos. Esos desaparecen todos. Bien, aquí tamén, isto se mantén aquí, porque aquí hai unha licencia dada e aquí hai unha licencia dada, e isto se mantén, senón posiblemente tendría que entrar dentro de unha forma de desarrollo con menor edificabilidade, porque un cambio que ten a lei é que antes en esta zona, tendo unha licencia, tiñas unha edificabilidade, quero recordar, de 1,5 por metro cuadrado, e agora coa nova lei só podes ter o 0,85, de tal forma que perdes edificabilidade, se perde edificabilidade. Por lo tanto, por eso seguimos mantendo así, porque aquí hai unhas licencias dadas, por lo tanto hai un dereito reconocido a un propietarios e se mantén en este tema e non se mete en outros ámbitos. Ben, continuamos. Como dicía, como vedes, todas estas manchas significaban SUNCs. Todo isto era abrir novos viales onde estábamos todos comprometidos e non se veía facer. Eso todo queda eliminado. Todo eso xa non existe. Por lo tanto, os que aquí tiñan ou teñen propiedades quedan totalmente eliminados do SUNC, porque a proposta que facemos é totalmente limpa, é dicir, edificabilidade 4.3, eso é, creo que parcela mínima 350 metros, se non me equivoco, ou un pouco máis, vivienda unifamiliar, non se poden facer edificios colectivos, e o que é certo é que eliminamos todos os SUNCs que había ao longo de Teniente Domínguez e ao longo da Graña. Todos. Eso todo queda eliminado. Polo tanto, en todo caso, a edificabilidade que queda aquí é de licencia directa. Sempre cando, eso sí, quero ser moi claro, sabedes que a condición, a primeira condición que hai que ter para poder acceder á licencia directa e que unha finca sexa considerada ou calificada como solar é ter acceso a vial público. Por lo tanto, o que non teña acceso a un vial público dificilmente vai poder edificar. Certo é que aquí as fincas son bastante largas, amplias e creo que casi todas dan a un vial. Un dos traballos que fixo este novo equipo técnico, que non sei se aquí pode ser, pero en outras zonas sí que é que se recolleron viales que catastralmente están recollidos como viales, pero que o pexón de 2014 non collía como tal. Que quero dicir con isto? Que, entre comillas, estamos descubrindo que hai viales reconocidos no catastro e que ahora mismo sí están recollidos no pexón ou nesta proposta nova de 2017, pero que no ano 2014 non estaban recollidos. Por lo tanto,
hai xente que hai propietarios que a día de hoxe ganan dereitos, por que? Porque teñen un frontavial que antes non lle aparecía e ora queda reconocido, porque iso foi un dos traballos de revisión que os técnicos tuveron que facer. Podo dicirles que na zona de Terra de Porto e na Villa de Millán pasa moito. Caminiños moi pequenos que son vía pública reconocida por catastro e iso a mí xa me dá dereito a polo menos poder acceder a unha licencia directa. Ben, polo tanto eliminamos todos esos ámbitos de SUNC. Aquí, como vedes, o camiño hasta o final. Aquí tamén había un desarrollo que eliminamos, non tiña moito sentido. E ven o problema, entre comillas, desta zona de aquí. Isto é un suelo de sector terciario, un suelo a desarrollar, que na primeira proposta, na proposta de 2014, na proposta de 2014, collía un ámbito máis pequeno e collía esta parte de aquí que collía a carretera de Ardia. Revisando ben toda a normativa e revisando ben todos os planos, o que nos din os técnicos é que o núcleo rural de Ardia nas normas subsidiarias, o núcleo rural de Ardia, que aquí non nos chega, das normas subsidiarias chega hasta aquí, é dicir, hasta a mitad do camiño que este que ven da rotonda. Entonces, nós o que facemos é que o resto o ampliamos, porque antes chegaba hasta aquí, ampliámoslo hasta aquí e propoñemos un suelo terciario, é dicir, un suelo para actividade empresarial comercial, de tal xeito que se os propietarios desta zona están de acordo, esta é a proposta. Por que non se chega isto hasta aquí como originalmente pensábamos? Primeiro, porque a través da lei do suelo nova e o reglamento nos genera dudas, e despois, porque as normas subsidiarias isto está recollido como núcleo rural, polo tanto, alguén que teña aquí un terreno a día de hoxe pode pedir unha licencia. A día de hoxe pode pedir unha licencia alguén que teña aquí un terreno, si cumple a parcela mínima, claro. Entonces, iso é un dereito que un propietario ten adquirido e que nós ahora non lle podemos sacar e meterlo dentro dunha bolsa de terreno a desarrollar. Entonces, por aí ven esa cuestión, ¿sí? E claro, sempre o límite do suelo rústico de protección, o límite de costas, porque máis para lá non nos podemos meter. E ademais, como ben saben, isto era o 2014, aunque parece que 2015, este o pexón que está aprobado inicialmente, o que tuvo 4.000 alegacións. Como digo, todo era un suet e todo estaba manchado de SUNCs a desenvolver. Como poden observar, limpamos absolutamente todo, pero isto queremos darlle un tratamento. Un tratamento que eliminamos a rotonda de Xoán 23 aí arriba, eliminamos isto. Certo é que nas normas subsidiarias aparecía o vial de aquí e hasta aquí. E agora facemos unha proposta onde nós tuvemos xa reunións con os propietarios deste suelo de aquí, porque estamos moi interesados en abrir o vial. Este é o campo de fútbol e aquí está o pabellón novo, sí? Ben, pois aquí queremos abrir un vial que conecte con Xoán 23. Vale, este vial vai no costear o Concello do Grove. De feito, xa estamos facendo un proxecto de análisis do coste que nos levaría a levar iso adiante. Por que o propoñemos así? Porque así é como está recollido nas normas subsidiarias. Así é como está recollido nas normas subsidiarias. E nós tuvemos unha reunión cos propietarios deste suelo. Por qué? Porque temos unha proposta que sería que se somos capaces de chegar a un acordo cos propietarios, e xa que o Concello vai a costear a apertura deste vial, porque é un vial estructurante, porque non é un vial para os veciños e propietarios de aquí, é un vial para todo o pueblo que desafogue toda a zona do Monte da Vila, entendemos que é un beneficio social para todo o pueblo, propoñemos eso. Entonces, nós facemos unha proposta de que este vial o levemos a través do Concello, a cambio de que? A cambio de que os propietarios de aquí cedan o terreno para o vial gratuitamente. Nos facemos un vial, os propietarios ceden. Iso que lles permitiría que, ademais, o ámbito dos terrenos que quedan a ambos lados deste vial pasarían a unha ordenanza 2, que é esta de aquí ou esta de aquí.
unha ordenanza 2 que permitiría licencia directa de construcción. Lóxicamente hai propietarios moi afectados aquí. Isto significa facer un reestudio desta zona. Por qué? Porque hai propietarios que non perden nada e teñen que ceder terreno para o que perde. O que perde terreno, lóxicamente, se ten que ver compensado co que lle queda o terreno directo para urbanizar. Polo tanto, esta é unha proposta que a día de hoxe non recollemos. Por qué? Porque este tema é un tema moi importante, de envergadura, e que non é soltalo e xa está, é intentar chegar a un acordo cos propietarios. Se os propietarios están pola labor e somos capaces, e espero volver a retomar as reunións, somos capaces de chegar a un acordo, pois a partir de aí faremos esta proposta. Ou calquera outra proposta que os propietarios teñan, que sempre ten que ter un límite. O límite é encaixe legal. É dicir, nós temos un equipo xurídico e un equipo técnico traballando en este documento, que a veces políticamente opinamos unha cousa, técnicamente nos din que non se pode, ou si se pode. Pero, lóxicamente, a interpretación da lei, a lei do suelo está aí, e a xente experta en urbanismo ten unha visión moito máis amplia que a nosa, desde logo que os membros do goberno e os membros da corporación, creo eu. Eu, personalmente, non son experto en nada de urbanismo, pero sí hai moita xente experta en urbanismo e posiblemente podan ofrecer propostas alternativas. Para nós, políticamente, e quero insistir en este tema, políticamente, calquera alternativa que teña cabida legal, que veña motivada e documentada e donde os propietarios estén de acordos, ten cabida. Ten cabida. Nós queremos facer un documento que se desenvolva, que se desarrolle. De nada nos vale por poñer suelos que queden aí para a eternidade. Non merece a pena. Ahora ben, hai un documento que son as normas subsidiarias que está aprobado. Hai un documento que é das normas subsidiarias que está aprobado. E menos deso é difícil. Menos deso é difícil. Por lo tanto, unha cuestión que políticamente nos plantexamos era sacar algún SUEC, e sacamos todos os que os veciños nos pediron. Pero aqueles que xa estaban metidos nas normas do 96, os técnicos e os abogados nos dixeron quieto parado. Eso non é tan fácil de facer. Por lo tanto, como se pode sacar un SUEC que está nas normas subsidiarias? Se hai acordo de todos os propietarios. Por que? Porque a calificación do suelo vai cambiar e porque aquí podo ter un dereito ou non. Entonces, algún o verá casi como unha carga e outro verá como un dereito. Un dereito de decir, bueno, pois eu se ao mellor podo ter un desarrollo, me permite desenvolver. Se non é así, difícil. De todas formas, un dos inconvenientes maiores que os técnicos nos poñen é pasar de un suelo que ahora mesmo é rústico, porque isto non ten... está metido dentro dunha lei de ejecución, pero non está urbanizado. Falta todo o desenvolvemento para urbanizar. Hai que facer viales, hai que dotalo de saneamento, abastecemento, electricidade, hai que ceder o 10% ao Concello do Grove, hai que ceder un 15% para zonas verdes, está sin urbanizar. Por tanto, é un suelo rústico. O que nos din é, pasar dun suelo rústico é casi imposible a pasar a un suelo urbano consolidado. Eso non pode ser. De algún xeito, e xa vos digo que a visión amplia é, de algún xeito ten que haber sempre un proceso urbanizador. Urbanizador, como dicía antes, se eu non teño vial público, non vale servidumbres de paso, non valen camiños de carros. Camiño público, vial público. Se eu non teño vial público a miña finca, non teño un solar, teño unha finca. E aí nas fincas non se construye. Unha finca non se construye, é para patatas, para lechugas e para tomates. Un solar ten unha posibilidade de desarrollo. Ahora xa depende se de licencia directa, como estes de aquí, estes podrán edificar baixos más 3, estes podrán edificar viviendas unifamiliares, estes podrán edificar ordenanza 2, baixos más 2, baixos más 3, que nunca me acordo como se chama, pero exentos, é dicir, sin guardar alineación se estar pegados uns a outros,
A licencia directa nos permite determinadas cousas, porque claro, complementariamente a este documento que é o visual, que son os planos, están tamén as ordenanzas municipales que estamos redactando con un equipo técnico e xurídico. Que de feito, para a semana temos reunión, acabo de confirmar a hora, temos unha reunión con toda a oposición, con toda a corporación, mellor dito, todos os partidos políticos, para falar desas normas que van a rexir como se pode construir, etc. Quero recordar que un dos cambios que vai haber nas licencias directas é que a día de hoxe as normas subsidiarias no baixo se pode construir 25 metros de fondo, ¿sí? A día de hoxe o máximo que podes construir son 25 metros. As novas normas nos van a permitir construir 30. Xa ganamos 5 metros de fondo. Polo tanto, de 25 metros de fondo pasamos a 30 metros. E a partir da primeira planta, segunda planta, que agora as normas recollen 14 metros de fondo, nos van a permitir 16 metros de fondo. Por lo tanto, xa ganamos 2 metros de fondo. Importante, non? Importante. Ademais, vai haber unhas normas que tamén nos preguntan moito, un pueblo turístico non vai haber unha ordenanza especificamente hotelera ou uns suelos onde desarrollar hoteles. No. Por qué? Porque entendemos, e podemos estar equivocados, pero entendemos que en principio, en calquer tipo de suelo urbano se pode facer un hotel. E eu creo que pensamos que iso incluso é unha ventaxa para o promotor dun hotel. Por qué? Porque se nós poñemos nun suelo X, aquí, hotel, e hai alguén que está interesado e di, eu fago un hotel, e dentro de 15 anos o hotel me vai mal, e quero reconvertir ese hotel en un edificio. Como está a ordenanza de hotel, non podes facer nada máis que hotel. Por lo tanto, quedas totalmente atado a esa cuestión. Que vamos a facer? Nas ordenanzas se recollerá que aquelas instalacións que se dediquen a hotel non computarán determinadas instalacións necesarias que teñen que cumplir. Por exemplo, poñer un ascensor, poñer unha escaleira de incendios, poñer unha serie de instalacións anexas a día de hoxe necesarias para cumplir a lei turística e a lei hotelera, que non vai a computar e que lles vai a permitir facer ese tipo de actuacións. Pero en principio a normativa vai ser consulta. Eso é o que vamos a desarrollar e o que estamos escribindo na norma xurídica. E para iso están os xurídicos traballando en eles. Que eso tamén o vamos a explicar, por qué? Porque ademais de saber eu que aquí teño licencia directa e aquí tamén, o que teño que saber como propietario é canto podo edificar, cantas alturas podo ter, etc. Eso é o que se vai redactar despois. Polo tanto, esta zona queda pendiente de estudio, por eso a recollemos así, non? En principio a recollemos así porque está tal cual as normas subsidiarias. Isto é definitivo? Non, non é definitivo. Aquí xa se chegou a algún acordo con algún veciño que está disposto a ceder para facer o vial, ceder terreno gratuito. Entonces, bueno, cabe a posibilidade de dar unhas cuestións de licencia directa, pero a partir de aí os suelos que están implicados estos suets é bastante complexo para levar adiante. Certo que entendemos que en calquer caso esta é unha zona posiblemente das máis privilexiadas do pueblo e de que xeito se pode favorecer un desarrollo armónico, sostible e medioambientalmente compatible. Bueno, pois iso é un debate que temos que abrir. Por certo, se me permiten, un debate que temos que abrir, pero que xa lle queremos dar outra velocidade. Queremos lle dar outra velocidade porque agora vamos a iniciar un proceso de explicación e que todos os propietarios coñezan o documento. Todos. E é máis, posiblemente xa dentro de un mes van a ter a disposición esta documentación na página web do Concello do Grove e en determinados sitios vamos a facer nós os planos grandes para que cada veciño poda ver minuciosamente como queda a súa propiedade, porque queremos que os veciños conezan o documento. E me adianto a un debate que hai político e vexo que social. Eu nunca contesto as redes sociales, nunca. Por lo tanto, se alguén quer falar comigo, ou no despacho, ou nestas charlas. Non contesto whatsapps, non contesto twitters, non contesto facebooks. Pero sei que hai debate. Exposición pública. Bien. Xurídicamente temos argumentos para non facer esa exposición pública.
E non queremos facer unha exposición pública ao goberno porque iso significaría retrasar o documento posiblemente 2 anos. Por qué? Porque a día de hoxe temos todos os informes necesarios de outras administracións para seguir tramitando este documento. Si volvemos a facer unha exposición pública, temos que volver a requerir a todos eses organismos eses informes. Medio ambiente, urbanismo, costas, patrimonio, costas do Estado, Ministerio de Defensa, etc, etc, etc. Eso significa unha parálisis total e absoluta. E posiblemente neste mandato non se aprobara o PSOE. Ainda fai nada recibimos informes de organismos que os teñen que mandar. Claro que a lei di que os teñen que mandar en 3 meses e senón ti sigue. Pero no fondo son informes vinculantes que se son negativos nos generarían un problema xurídico. E nós o que queremos é dar garantía xurídica aos propietarios. Por iso queremos aprobar o documento. Ahora ben, que este documento vai a ser posibilitado para que todos os propietarios o vexan, iso é unha garantía que ten este goberno e é un compromiso do goberno. Como si temos que estar 3 meses día a día explicando. Lles garantizo que o día que vaya a pleno vai a ser porque todos, absolutamente todos os propietarios que teñen algo no grove van a saber como queda a súa propiedade. Yo garantizo. Ahora ben, nós queremos leválo a pleno, porque que sería? Levar a pleno a aprobación provisional, mandalo á Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia ou nos lo manda de volta, e nos di, nanai de la China, ese de PSOE está mal, ou o aproba definitivamente. E queremos aprobalo definitivamente porque para dar unha seguridade xurídica a todos os propietarios do grove, porque a día de hoxe, co decreto Cuíña e a situación urbanística que temos, non hai esa seguridade xurídica. E nós entendemos que sería un feito positivo poder ter esa seguridade. Por qué? Porque valorizamos o patrimonio de cada un de vostedes. Tanto é así que quería acabar, como ven aquí, alternativa pendente dos propietarios, este ámbito. E abro a porta. Estamos dispostos a estudiar calquer outro ámbito onde a maioría de propietarios estén pola labor e teñan argumentos xurídicos que teñan encaixe na lei. Con esas condicións, discutimos e debatimos o que faga falta. Adiántome unha cousa, porque me acordo que cando viñamos a explicar o PSOE de 2014, había moitos veciños, porque o Partido Socialista o explicamos moito, viñamos aquí a Ardia a explicarlo, e había veciños que tiñan casas dentro dos suets. Claro, se eu teño unha propiedade dentro dun suet, oi, que pasa? Teño que contribuir a pagar o vial, a cesión ao Concello, a zona verde. Eso era unha das críticas máis importantes que había respecto a eso. Aí o que estamos estudiando é ofrecerlle a posibilidade, e falo desto porque sei que aquí hai unha vivienda e seguramente hai algunha máis por aquí. Aquelas viviendas e os propietarios presentes que estén afectados, aquelas viviendas que podan estar dentro dun ámbito dun suet, van a ter a libertad de elexir. Van a ter a libertad de elexir. Entre que opcións? Entre que, aínda que aquí haya un suet, o meu ámbito quedo que quede fora. Quedo que quede fora. Por lo tanto, non entraría ni na compensación, ni nos costes, ni nada. Quedo fora. Esa é unha opción? Claro que é unha opción. Ahora, si este ámbito se desarrolla e aquí ao final salen viviendas de baixo máis 2 e eu quedo con unha casa, quedo así para sempre. Quedo así para sempre. Os meus fillos e os meus netos aquí se desenvolvería, falemos nun futuro hipotético, e eu na miña vivienda quedo así. Podo quedar dentro do suet, pero que quede recollido que non participo nos costes. Por qué? Porque, lóxicamente, o desenvolvemento desta bolsa de terreno, se teño que pagar a casa e teño que pagar ese ámbito, o coste vai a superar, porque lle terei que pagar ao propietario. Se entramos, digamos, nun reparto de todo o ámbito do suet. É dicir, ostra, pois temos que eliminar a casa porque hai que facer o reparto e os metros non nos dan para zona verde, concello, viales, etc. Lógicamente, toda a xunta de compensación tería que compensar económicamente esa casa e o coste de desenvolvemento dese suet sería moito máis caro. E, polo tanto, esa é unha libertad e unha opción que vamos a ofrecer a eses propietarios que xa teñen unha vivienda e que están metidos nunha bolsa de terreno. Falo aquí como en calquera outro ámbito que se pode dar.
prácticamente xa adianto que prácticamente ningún ámbito se vai a dar, porque prácticamente os únicos suets que quedan no Grove son estes. Estes de aquí, este e outro que hai en Porto Meloxo. O demais está todo retirado. E aquí por qué? Porque son unidades de execución que xa estaban nas normas subsidiarias. Alternativas a estas? A día de hoxe nós o discutimos moito. A semana que ven vamos a volver a discutila co abogado técnico, o abogado asesor que nos leva ao pexón, e a ver que posibilidades hai. Ahora, se vai a ver mellor aquí, a ver se acertou, deste ámbitos que xa están recollidos, pasar a outro tipo de suelo, nos adiantan que é moi complicado. Nos adiantan que é moi complicado. Polo tanto, remato xa, porque se me poño a falar non paro, e abrimos turno de consultas. E por que decía que ahora vamos a ir? Bueno, e si, isto xa o vimos antes tamén, certo é? Como poden ver, todo este ámbito queda de licencia directa, quedan eliminados todos os SUNs, non hai ningún, nadie vai estar a quedar afectado por un SUN. Por lo tanto, todo isto queda libre, igual que o anterior. Bueno, este ámbito que é o mismo, e este. Bien, ahora que me estou confundindo. Bien. Entonces, como poden ver, este é o ámbito que vimos a falar hoxe, o outro tamén témolo xa proposto, é unha proposta que ahora temos que analizar, temos que reflexionar e temos que ver por onde vai. Ahora, si me gustaría que visualmente fixeran xa un primeiro análisis, que é, antes aquí había unha serie de manchas negras que eran SUNs, se acordan? Sí? Moitos de vostedes estaban afectados por eses SUNs, ahora toda esta franxa, todo o que é a graña, todo este ámbito, queda libre deso, porque vai ser de licencia directa. De licencia directa. Cumplindo os requisitos para obter esa licencia, lógicamente. Ben, entonces isto é unha visión máis global da proposta, non? Como ven, este vial que a nós nos interesaría que fora así, porque queremos que estes propietarios sería un beneficio para eles e non un gran perxuicio, e estes ámbitos de aquí, pois, habrá que estudiálos de xeito que podamos ver se hai outra solución. Este vial tamén, que xa temos os cartos no banco para facelo adiante e levar. E por que digo que queremos levar adiante xa unha velocidade de cruceiro máis rápida? E por que queremos agilizar isto? Porque despois de ter 17 charlas, consideramos que estamos chegando ao documento que os veciños nos foron pedindo. Isto non quere dicir que sexa do agrado e do contento de todos os veciños. Sabemos que sempre que un documento do pexón vai a haber veciños que non estén a favor. O que nós queremos é que mayoritariamente os veciños estén de acordo. E, sobre todo, que coñezan o documento antes de que se vai a aprobar no pleno. E que, en base a todo o que se foi propoñendo, teñan ese documento. Que quero dicir con isto? E remato con este documento. Este documento é todo o casco urbano do Grove. Todo o casco urbano do Grove. Faltaría o ámbito rural, que tamén o temos. Que quero dicir? Como poden ver, temos o pexón feito. O pexón técnicamente está feito. É unha proposta. É unha proposta para a súa aprobación provisional. É o documento que agora queremos volver a explicar e vamos a dar, posiblemente estes próximos 2 meses, outras 17 ou 20 charlas as que sean necesarias. Pero nós, como compromiso político, aínda que era para a mitad deste ano, que era no mes de maio, junio, bueno, estamos en setiembre. Levamos 2-3 meses de retraso, pero temos o documento. Como poden ver, os suets que había por aquí quedan eliminados e a maioría dos SUNs quedan eliminados. A próxima charla, mecos, para falar deste ámbito de aquí, que era un que nos queda un pouco pendiente, ainda que tuvemos unha charla no local de Amegrove que falamos desto. O próximo vai ser aquí para falar deste ámbito máis concreto, porque aquí sí que hai algúns SUNs que tamén están nas normas subsidiarias. E tamén falaremos da zona da Iglesia e das Enriñas, que era outro dos ámbitos máis críticos ou conflictivos. É dicir, cando collemos este traballo e cando nos toca tomar decisións, os puntos que xa sabemos e agora vemos que son máis conflictivos eran esta zona de aquí, os sues de aquí e esta de aquí. Iso é o máis conflictivo. Creo que todo isto está bastante axustado a que os veciños nos pediron, e este ámbito de aquí está axustado ao que os veciños nos pediron co límite das normas subsidiarias.
porque é o que os abogados nos din. Que quero? Entonces, recalco e remato xa para atender as súas demandas. Remato dicindo que temos un documento que, se mayoritariamente estamos de acordo, poderíamos xa empezar a tramitar para levar a pleno. Que nadie se asuste. Este documento vai ser conocido por todos. Este documento vai ser explicado para todos. Este documento vai estar de forma pormenorizada, explicado nos diferentes barrios, igual que nos núcleos rurales. Que nos núcleos rurales tamén temos xa a documentación feita, pero o que lles decía antes, o reglamento da lei do suelo de novembro de 2016, sobre todo no suelo rural, nos obrigou a facer uns cambios que tuvemos que reformular varios dos núcleos rurales que tiñamos xa prácticamente pechados. En calquer caso, intentamos seguir mantendo o noso compromiso, que recordo, porque sei que aquí tamén hai xente no ámbito rural, todo o que teña parcela no suelo rural que poda ser desarrollable, a parcela mínima para todo o rural do Grove e San Vicente son 600 metros. Antes había 450, había 650, 700, 900, non. Ahora, para todos é 600, se sigue marcando esa condición imposta por nós, porque queremos un trato igual para todo o rural. Ardia, Meloxo, Campos, Estonllo, Reboredo, Balea, San Vicente. 600 metros cuadrados. Pero, vámoslo a explicar. Vámoslo a explicar. Ben, entonces, a partir de aí, como poden ver, o que é o casco urbano do Grove o temos plantexado como proposta. Ahora nos toca explicarlo, e ahora toca informarlo, e toca que todos o coñezan, non? Pero, como poden ver, o traballo está feito. Por iso que estamos moi interesados en que se hai propostas e se hai alternativas que se nos trasladen rápido, están as portas abertas, queremos reunións, e xa saben que as anunciamos e as reunións son públicas. Na Sala das Cunchas tuvemos varias reunións con varios ámbitos e aquí non escondemos nada. Aquí o debate está aberto. Chegaremos a acordo, non chegaremos a acordo, e algún lle gustará e outro dirá, pois vaya, iba a decir unha palabra, vaya desastre que está desfacendo de Peixón. Pois tamén é verdade. Pero nós temos un compromiso, que o noso compromiso principal é informar e explicar e atender as alegacións dos vecinos. Bueno, me calo a boca. Abrimos un turno de preguntas, de intervencións, claramente, dudas que podan ter, e a partir de aí, pois seguimos falando. Por favor, non temos micro. Sabemos o que pasa. Agradézolle moitísimo o silencio con que me escoitaron. Moitísimo. Pídolle o mismo respeto para todos os que aquí presentes queran falar, porque ao non ter micro, se empezamos a falar uns con outros, empeza a haber un run e non nos escoitamos. E seguramente a pregunta que fai unha persona é importante para outros demais, sí? Ben. Boas tardes a todos. Tiña bastantes preguntas, pero vou a centrar en dúas. Se me permite, logo aí para que a xente... Aquí, dime onde. Aquí, aí en todo isto, sí. Estamos pagando o IBI urbano, non rural, que son moitos cartos homes, e o Concello non sei se fixo nada. Aquí, nesta zona, máis para aquí, do Monte da Vila, se a podes alargar, porque antes alargar... A ver, teño que buscar o plano. Sí, por aquí, por aquí. Estos señores que teñen os chalés aí, en frente do instituto, non deixaron nin 2 centímetros para nada. E todos os que temos terrenos aquí, temos nos propia para facer un Monte da Vila con verde, cando o Concello fai pabellóns de deporte, auditorios e tal no Monte da Vila. O sea, que o Concello usa o Monte da Vila para facer edificacións e os veciños temos que dar todo o terreno para que haya verde. Non me parece moi asustado. E esta xente que está aquí, que non dou nada, se queda con unha zona verde perfecta. Me parece a min que isto non incumple o que di a lei, que é que hai que repartir as cargas entre todos os vecinos. Claro, si estou de acordo con eso. De feito, por eso facemos esa proposta de expropiación. Para que? Porque os propietarios de aquí, lógicamente, están perxudicados. Eu reconozco claramente, pero xa están perxudicados nas normas subsidiarias. Isto está recollido tal cual.
Por que o Concello do Grove fai auditorio, ou pretendemos facer un auditorio, campo de fútbol e pabellón? Porque no ano 68 o Concello do Grove comprou 40 e pico mil metros cuadrados aos propietarios, pasou a ser un terreno municipal para equipamentos. E estou de acordo, é certo. Eu sei que vai haber xente perxudicada. Ahora daqui, a nova lei o que traslada é que hai que facer unha expropiación porque a estes veciños hai que pagarlle para que os demais podamos disfrutar un parque que se cargará en parte a estes suelos, pero lóxicamente se ten que cargar a todo o Grove porque se supón, ou non se supón, vai a ser unha das zonas verdes do Grove. Iso é o que está trasladado. Legalmente, falabas, pois mira, se hai a mínima posibilidade legal de que isto cambie e ten cabida, nós estamos dispostos a escoitar todo. Pero xa vos adianto que iso vai a ser un debate entre a asesoría xurídica que vos podáis ter e a asesoría nosa que podamos ter nós. Porque, sinceramente, recoñezo que isto xa é un ámbito que a nós políticamente se nos escapa. Se nos escapa. Ahora, que hai unha posibilidade legal de desenvolver isto de outro xeito? A escoitala, claro que sí. Pero con argumentos e en base á lei, porque en ese sentido estou. Ahora, hai injusticias urbanísticas que se desenvolveron en este pueblo nos anos 80 e nos anos 90? Nadie as vai a discutir. Nadie as vai a discutir. Ahora ben, solución despois de 40 anos, de 30 anos, de 20 anos? Ninguna. Ninguna. Entonces, certo que a nós nos toca a responsabilidade de tomar decisións políticas difíciles e as decisións políticas é intentar facer un documento que, sendo conscientes de que vai a recoller injusticias, porque hai edificios que todos podemos ter en mente, se no Grove só se permite construir baixo máis 3, hai edificios de baixo máis 5, de baixo máis 6 e de baixo máis 7. E agora que facemos? Esa é a pregunta, non? Por certo, e que aproveito esa cuestión. Tamén hai un dato moi importante que é o famoso fuera de ordenación, ¿sí? Fuera de ordenación, que no pexón anterior todos os edificios quedaban fora. Isto ahora cambiou e nós tamén vamos a recollelo diferente, polo tanto, xa non vai haber edificios fora de ordenación, vai haber edificios que non se axusten ao plan, pero van a ser edificios que van a patrimonializarse, que van a seguir mantendo todos os dereitos, que se van a poder seguir reformando, que se van a poder seguir mantendo. A non ser que pasaron a catástrofe e ese edificio caíra abaixo, se se quixera volver a facer, xa teria que cumplir a nova lei. Para falar moi claro, un edificio de baixo máis 5 está fora de ordenación, porque no Grove non se pode construir máis de baixo máis 3 e baixo coberto. Entonces, baixo máis 5 está fora de ordenación. Bien, que vai a pasar con ese edificio? Pois que vai a quedar como volumen existente, non axustado ao plan, os propietarios aí van a poder patrimonializar, van a poder hipotecalo, van a poder dalo en herencia, van a poder suscribir e registralo no registro da propiedade, agora xa se pode tamén. Claro, sempre cando non hai un expediente urbanístico aberto, cuidado. Estou falando de edificios que xa levan anos. As expedientes urbanísticos creo que son 6 anos, os graves. Polo tanto, os que cumpran esa condición van a seguir, van a poder conservarse, manterse, reformarse, sempre cando sin aumentar volumen, e polo tanto non quedan como antes, porque antes incluso o anterior pexón, recordade que aqueles edificios que se fixeran legalmente, ao non cumplir a altura da calle, quedaban fora de ordenación e polo tanto se perdían. Agora non, iso cambia, pero iso tamén o explicaremos, sobre todo co xurídico noso. Mire, eu quero preguntar por eso da Teniente Domínguez, por eso que queren abrir. Que queremos abrir. Que de Ajaraña ou... Sí, o vial conflictivo, xa pasei. José. Este. No, ese no. No? No é... Junto ao día. Junto ao día, sí. Ao final da vía, que tiene todo domingo. José, para. Sí, vale. Aí, Aquí. es o último vial de... Bien. Prefieres ese. No, eu creo que non é ese. Creo que é frente a la casa, Non frente a la se ve a casa. rotonda na esquina de abaixo. É onde se ve a Non se ve a rotonda na esquina de abaixo. Ese é o que van a abrir pola Ajaraña? A mí non me parece. Ese é do Son os que están abertos xa ao fin. Ese Ese é o novo camiño do Darío, o último é o novo cabrino. O último novo de arriba. Ese que baixa. Este da calle. Ese que baixa está sin abrir. Ese está sin abrir, ese é o que ten. E o que está xunto a día xunto a túa casa. Claro.
Ese é o conxunto da tua casa, cerca da tua casa. É o xunta de tiramidura. É que a ver, na miña no onde teño a casa, se abren un e me cortan a horta pola mitad. É que ese xa non está. Ese era antes. Ese é o que querían facer antes, pero non. Era na propuesta que estaba antes, que viña un Es que ella se pegado. está equivocando con lo de como el otro. Aquí que este de aquí. Sí, ese eu querían abrir. Este. Ese. Este non está xa, Claro, ese é o mismo que... Antes esta zona era así, abrir un vial que conectaba Juan 23 con Teniente Domínguez. Onde é que está o puente? Porque eu desde aquí non... Isto é a rotonda de Ana. Sí. Isto baixamos Teniente Domínguez. Esta é a carretera que fixeron nova. O do verde e o día. Sí. Bueno, tú estaba ali. Depois hai outro, xunta de... A ver, si isto era así, que aquí había un zoom, que había que abrir un vial que conectaba Juan 23 con todo isto, e despois isto que conectaba con todo isto. E todo eso. Eso ahora desaparece. Eso está anulado. Eso ahora está anulado. Ahora non hai vial que conecte Juan 23 con Teniente Domínguez, non hai viales que corten con Iso non é o que dixo eu. É que eu creo que é o que dixo antes. No. El de Veiga, ¿no? Vostede decía este antes, El de Veiga. que xa dixo que non lle interesaba. Vai fogo, mira. Non fala deste daqui. Non son ningún deses, o que dixo eu non é ningún. Porque antes atravesaba isto. Claro, antes se proponía atravesar esto y este de aquí. Non é iso, non é iso. No. Este seguía para acá. E o que vai para o Campo Sur. Non, porque eran blanco, era o que daba... As normas auxiliarias, Claro, incluso nas normas estaba, pero este se elimina e se mantén este. Iso non hai ningún que atravesa. Digo que conecta con Non é ningún deses, non é ningún deses. por medio non hai ningún. Na jaraña, sale na jaraña. A ver. O único que atravesa é o que falei antes, Claro, pois ese é o que dixo eu. que é este de aquí. Se nos situamos, a Ponte da Toxa está aquí. Pero non che toca ir. Aquí é a Ponte da Toxa, ¿sí? Este é Teniente Domínguez. Aquí ahora mismo hai un vial moi pequeniño que daría a este ámbito de aquí, e desde aquí se propón isto que tronza. Eu non quero dicir nombres, pero todos conocemos. Aquí hai dous chalés que dan a Teniente Domínguez, ¿sí? Esa zona. Que pasa? Por eso, pero a partir de aí, viale, este xa existe, o que quedou eliminado xa, pero este xa existe ahora, e a proposta que facemos é esta, que é a continuación, e o que hai, non hai nada máis. É o que dixo eu, que falou de antes salía o puente da Toxa, que dicía que está o puente, non sei que. Pero, a ver, é que aquí, Queres saber? Queres saber? si vai a cortar, porque a ver se aquí no plano xeral o vemos. Vamos a ver, mire. Aquí está o Ponte da Toxa, ¿sí? Sí, E aquí está a rotonda de Árdia. sí. Bien, aquí hai un vial que xa existe, un pequeno camiñiño que xa existe, Estaba a graña. outro Isto é o que fan e outro. Isto existe, o que non existe a día de hoxe é isto, que é discutible, pero despois xa non é ningún outro Claro, pois é o que dixo eu, que corte. ese é o que dicía eu, ese é o que estaba dicindo eu. Sí. Ese é o que dixo eu. Que non o queren. Ah, vale. Eu xa vos digo que Al principio que usaba todos los propietarios de Veiga, compañía, todo, este dis, non? É que non podo ampliálo. É este. Mira, no, a ver, un momento, María, un momento, é que non podo ampliar, non teño aquí para ampliar, pero dirías isto de aquí. Aquí todos os propietarios rexeitaron isto, por alegación, non estáis de acordo. Se saca, non hai problema. É que a nós xa nos generou dudas. Que pasa? Perdón, pero porque se propoñía, eu quería trasladarvos a explicación. Como hai fincas que chegan hasta baixo, que lles daría a posibilidad de ter unha calificación urbanística por arriba e outra por abaixo. a mí, por ejemplo, le doy toda la finca. Pero que a mí tamén, a mí leva a mitad e que tamén va arriba, como é estrecho, non me compensa.
O vial, por ejemplo, ese, Que había que antes vai á que calle, veía, sí, veía. que vai para baixo para a calle. Ese está aí como público. É privado. De feito, estamos pagando IBI dese camiño. Pois isto hai que estudiarlo, porque aquí hai, claro, isto xa estaba requerido así, que agora teríamos que mirar isto, porque isto incluso estaba máis para aquí, como un vial público. Isto realmente é acceso a garajes. Sí, é un camiño cortado, sí, a garajes. Certo é que aquí hai dado unha licencia que daría para este vial e esta rotonda e que tiñan unha cesión aí para facer ese vial. Eso hai que mirarlo. Claro, Porque aquí hai un cuello de bocina. Ser privado, sí, correcto. Pero non estarías de acordo tampouco con isto. Hombre, eso a mí non afecta, entonces sería cuestión dos propietarios. A mí o que me afecta é o camiño, que ese que me leva a mí toda a finca. De acordo. De feito, alegamos Pero ti das para 500 domingos, por tanto tes Sí, edificado. pero que ese camiño córtanos a finca que temos detrás. E non daría pé a unha finca edificable. Correcto. O sea, nós temos esto, por ejemplo, hasta aquí. Claro. Esta finca, por ejemplo, sí, que sería a parte miña, aquí onde vivimos nós, que é a vivienda, e por detrás vai este camiño, por ejemplo, a mí se me leva todo. Pero esta parte de aquí te quedaría edificable. Claro, pero é que... Non interesa. Hombre, a mí Eu digo en por principio- eso. En principio, no. Eu digo, claro, digo por eso, é dicir, que de repente ti tes unha única finca edificada en Teniente Domínguez, con este vial tirías dúas, unha con Teniente Domínguez e outra aquí, que aquí só vas poder construir vivienda unifamiliar, certo é? Dando este vial, por eso se facía esa proposta, pero bueno. Sí. Muy bien. Vale. Digo que de ter unha finca edificable pasarías a ter dúas. Pero, oye, se non se está de acordo, eliminamos. Despois, a partir de aí... por favor. A que se está mirando a construcción, todo isto tamén me gustaría saber como queda a normativa de cortes, se mantén a que había, a zona de aquí das Besadas e toda esta zona, como queda a normativa do parque, digamos, Aí costas toda esta todo. zona como queda a nivel natural, digamos, que é o que... Suelo rústico de protección de costas. Todo isto de aquí para baixo, todo é protección de costas. Aquí non se pode facer nada. Aquí é onde está o Parque das Besadas. De feito, ahora queremos abrir un vial, acondicionar o camiño que conecta as Besadas co Colexio de Ardea e estamos tendo uns problemas con costas medio ambiente finos. Finos, Que xa temos o presuposto, xa o queríamos facer. Esa zona mantense igual. Isto igual, pero porque non podemos, aí non podemos actuar. Dentro, digamos, falas de las normas subsidiarias. A ver, por favor. En as normas subsidiarias, por exemplo, aparecen uns camiños que ahora desaparecen. Que a mellor hai veciños que lle interesaban esos camiños e ahora... No, se hai camiños públicos non poden desaparecer. sin abrir. Sin abrir, digo sin abrir. Sin abrir, digamos que estaban na planificación. No 2014. Na subsidiaria. Na subsidiaria. E mantéñanse na... Estes de aquí, ao mellor. Mantíñanse no 2014, non? Sí. Que, por exemplo, ese é un deles, non? Sí. Se ahora desaparece, digamos, os veciños que mellor lle interesaría abrir, aí non teñen un dereito a... A ver, aí está ben. Eso é unha pregunta moi importante porque hai que ser moi claros. Porque, digamos, que se cambia a normativa dunha cousa ou outra, é dicir, antes tiña un dereito, Claro. agora xa o perdo. Pero isto estaba así, non se Sí. desarrollou. Se propoñía isto, Sí, pero afectado por todos. Tiña que ser pagado por todos. Nos entendemos que todos os propietarios de aquí, ou a gran maioría, decidiron sacalo e presentaron unha alegación para sacalo. Por eso planteamos isto. Lóxicamente, os de aquí, se non hai vial e non dan para algún vial destes, non van poder construir. Pero iso é unha decisión que hai que tomar. Porque, lóxicamente, de aquí, que hai que desarrollar, que hai que ceder, que hai que facer o tema, a isto, eu non teño que facer nada. Pero claro, se a miña finca dá para aquí, ou dá para aquí, ou dá para aquí, ou dá para aquí, poderei construir. Se quedo encerrado no medio, non podo construir. Outro punto, digamos, o casco, digamos, centro da Graña, en verde, a normativa se que queda que era... 4.1, é normativa máis ou menos eso, parcela mínima 300 e pico, vivienda unifamiliar, sí. No futuro, ou agora, digamos, así como está, digamos, porque na Intendente Domínguez temos 3 calificacións urbanísticas, Sí, ¿no? Temos sí.
por exemplo, vou dizer polos colores, a lila, a marrón e a máis clara, non? Sí. Unha dá máis altitud, outra dá máis ou máis 2 e outra dá vivendo unifamiliar. Eso se recolle igual que na norma de subsidiarias, simplemente con un cambio. Que antes a alineación aquí estaba a 22 metros e ahora a alineación é igual para toda a calle. Por tanto, antes había que ceder, o último tramo había que ceder. O resto do casco do que está en marrón clariño, non, en eses podes ir baixando a cuantía de metros de a 300 metros. Vai a ser todo igual, é dicir, se eu teño ordenanza 4.3, si, digamos, para nivelar dentro do casco urbano, non? Digamos, para ir igualar edificacións pouco a pouco, digamos, porque eu aí noto, digamos, que temos baixo máis 3 e despois baixo máis 1. De repente, Sí. Tinente Domínguez facemos un túnel e de repente o resto facemos un... agora hoxe en día Tinente Domínguez e túnel, estamos facendo un túnel, non? claro, por eso se elimina ese tema. E despois, digamos, para atrás, son baixo máis un da poña mínima edificación posible cando o mellor tiña máis dereito a ter edificación. Aquí atrás, Ahora non, agora xa está. Digamos, agora xa é 350. claro, é que ahora, a ver, o único donde se podería edificar algo máis debaixo de casa, eso tamén hai que ser moi claros. 4.3, 4.1, 4.4, esos son viviendas unifamiliares. Eu teño a miña parcela e fago unha casa. Non podo facer un edificio. O edificio xa é baixo máis 2, porque unha casa é baixo máis 1, non? Baixo máis 2 e baixo cuberta. Donde se podería facer na graña? Se podería facer dependendo do desenvolvemento destes suelos. Porque dependendo os viales que se podan abrir, as cesións que se fagan, aquí ao mellor podría dar para baixos máis 2, non para vivenda familiar. Eu outra que acabo. Hai aquí este terreno que podes como terciario, que é Sí. para Sí, centros comerciales ou o que sea. sí. Non sei a edificabilidade que vai a ter. Eso xa despois é o propio desarrollo que máis se o fai. desarrollo interno miro polo colegio, digamos, sobre todo polos viales do colegio e todo eso, digamos, a seguridade de accesos ao colegio independiente, ao acceso... Sí, total. A ver, eu aí, lógicamente, primeiro, Pero iso vai despois dentro do desarrollo interno. claro, é que aí é que, a ver, isto, se houbera alguén que o quixera promover e chegar a un acordo cos propietarios, os propietarios lle venderan e eu tuvera a posibilidade de desenvolver eso, ten que presentar un plan de desarrollo no Concello, plan especial, un plan imperio, un desarrollo, que ten que aprobar o pleno, que ten que estar en exposición pública, que ten que ir á xunta e que ten que aprobar, igual que se fora un pexón. Por lo tanto, aquí non se propón nada, por qué? Porque se ti propós un vial por aquí, obligatoriamente o vial ten que ir por aquí. E se isto se quere desarrollar, igual que pasa cos suelos, se hai posibilidade de desarrollar, se ti marcas por onde van os viales, xa non das margen de cambio. Entonces, por eso os deixamos como un espacio blanco donde aquel que quera desarrollar, ou os propietarios que queran desarrollar, teñen que presentar esa proposta. E aí quedarán. Por segundo, se hai opción, porque, bueno, ahora mirar o plano pois é moi rápido para dar... Xa. Para dar a... Bueno, crítica non, sobre todo para intentar mellorar o que... Lógicamente. A posibilidade da asociación ter o plano para convocar aos veciños e que o estudien un pouquiño, que teña máis accesibilidade a ese plano para poder facer algunha proposta máis concreta. Eu espero que cando teñamos xa máis pechado, espero que cada asociación, partido político... Digo, para poder facer esas propuestas, o máis Sí. rápido posible facer as propuestas, para plantearlas dentro... Pero por eso queremos ter unha opción de ir pechando o documento, porque claro, se ahora che damos un e resulta que despois hai un acordo e cambia, xa non sería o mismo. Entonces, estamos intentando chegar a un punto de que ao final a proposta máis ou menos sexa definitiva e dicir, oye, estudiade ben isto, partidos políticos, asociación de veciños, asociacións empresariales, culturales... Sempre a podemos cambiar en caso de que haya... Antes de ir a pleno todo é cambiable, antes de ir a pleno. Por eso o noso compromiso que antes de ir a pleno ten que conocer todo o mundo. Ás veces que faga falta. Por suposto, ahora se pode revisar na oficina técnica do Concello do Grove, se pode ir ali, podémoslo ampliar e se pode ver máis en detalle. Aquel que teña dudas. Claro que sí. Por lo tanto, antes de levar a pleno, isto é unha proposta. Ahora, unha proposta que creo que en determinados sitios vai a ser definitiva. Porque non lo digo os veciños, porque os veciños nos están dando ok. Por lo tanto, en moitos sitios xa vai ser definitiva, ali onde non sea definitiva seguimos falando, pero
a ver, como un quere que quede a súa, non vai a que ser para todos, eso nós temos claro, e xa sabemos que hai xente que non vai a criticar. A iso xa o levamos no cargo, xa o levamos no descontado. Pero, que queremos? Que se aproxime o máximo posible ao que os veciños nos foron pedindo e dicindo, non? Entonces aí é un pouco esa cuestión. A rotonda que aparece en Juan 23 que... Porque ao final aparece unha rotonda pero máis abaixo. A rotonda que aparece en Juan 23 primeiro está feita de tal xeito que non toca propiedades de aquí. Que? E a segunda rotonda esa tamén... Esta xa estaba nas normas. Aquí non había rotonda, había así, agora aquí propoñemos unha, pero porque está nas normas, perdón, a ver se son capaz de coller as normas. José. Bueno, aquí está a rotonda. Baixa do Monte da Vila, rotonda e despois sale para Juan 23. O sea, isto é igual. Isto é ano 97, fai un canto 20 anos xa. É certo que non se desarrollou nada desto, e por eso nós queremos poñer en marcha o vial este estruturante e algún outro, para intentar facilitar o desarrollo. Sinceramente, isto pode ser unha das mellores zonas do pueblo. Ahora, que hai que buscar unha fórmula que todos podamos desenvolver, pois claro que sí. Vamos a ver se somos capaces. Se non se consigue abrir ese vial que pretendes abrir, como queda? Se non conseguimos abrir ese vial, pois aí vai a quedar dentro do suelo a desarrollar. Vai a quedar como están as normas subsidiarias. Eu espero que seamos capaces de abrirlo. E máis, creo que o novo urbanismo, os tempos cambiaron, non? Antes, no ano 2000 viña o promotor, especulador, agente inmobiliario, e digo, esto lo pago yo. Compraba o suelo a todo o mundo, e esto lo hago yo, abro viales, cedo e tal. Ahora non hai cartos. Entonces, non hai cartos de tal punto que os propietarios individuales difícilmente van a desenvolver algún tipo de suelo. Entonces, nós queremos abrir suelos estruturantes, suelos que sean beneficiosos para todo o pueblo, e lógicamente o Monte da Vila é beneficioso para todo o pueblo, e por lo tanto ese proxecto ten que ir adiante sí ou sí. Un está aprobado, o vial que falaba daqui desde a Casa da Cultura hasta aquí. Xa hai cartos. Este de aquí... Perdón, hasta aquí, hasta donde te refieres, desde aquí no sé, desde la Casa da Cultura hasta... Sí, espera, vou ao principio. Casa da Cultura, abrimos polas Bouzas, sale a baixada das Bouzas, continúa e sale a altura de Escorco, Rúa Castelao. Isto, temos os cartos, 600.000 euros xa, para facelo. E estamos esperando chegar a un convenio para aquí, para intentar facer aquí un parking público e sacar isto adiante. E o outro que queremos facer é o que vos decía, que é o vial que conectaría, o vial que conecta Pabellón Novo Monte da Vila desde aquí, este vial que sale por aquí. Alternativas, ou sale así que é como están nas normas hoxe, ou sale así que é a proposta que nos queremos chegar cos propietarios. ¿Cómo se va a hacer para poner de acuerdo a toda esa gente? A ver, sinceramente, eu creo que ten que ser iniciativa nosa. Vamos a volver a chamalos. Tuvemos unha reunión. Ahora, o que decía outro día, ten que haber moita xenerosidade por parte de algúns, porque la iglesia queda con un solar edificable con licencia directa, non? Eu creo que se chegando a acordo, creo que podemos chegar á solución menos mala ou a máis beneficiosa para todos. Non sei como chegala. Porque despois hai outra alternativa que sería, que a nós non nos gustan tanto, pero outra alternativa que sería, os terrenos que dan contra Juan 23, cuidado. Outra alternativa que sería manter isto así. Gracias. Chao. Se queres podes vir para aquí que ahora visito. A outra alternativa, que é outra opción, pero que a nós non nos gusta tanto, cal sería? Sería
manter este vial así, os terrenos que dan para Juan 23 dalle licencia directa, pero a partir de aquí posiblemente todo este suelo entrará no SUE 3. Pero se é un suelo se pode montar, digo que xa que tanto. Non está dentro do... En este suelo cumple unha serie de requisitos que hai unha proposta que se sustenta legalmente. Por eso decía que se hai outras alternativas en outros suelos legalmente, que nós non abordamos ahora, porque simplemente non temos a capacidade para facelo, si as pode haber, as valoramos. A nós, xurídicamente nos din que isto sería o mellor, porque está nas normas e o poderíamos empezar a facer mañán. Este vial. Mañán. Ahora ben, si isto facemos así, con colaboración dos propietarios, poderíamos xustificar ante a Xunta a ordenanza 2. Si non, home, axustando moito, poderíamos estes de aquí que xa cumplen os requisitos de que Juan 23 ten aceras, abastecemento, vial, e dan un acceso a un suelo, pois se podería, collido con pinzas, delimitar por aquí, digamos, estos quedarían edificables de primeira licencia directa, pero todo o demais quedaría dentro dunha nova bolsa. Con que ordenanza poderían dar? Pois ordenanza, ao mellor unha. De que depende esa ordenanza? De que depende para aí? De darña 1, darña 4, darña... No, claro, de suelo urbano. Porque a frente ten unha ordenanza ao 4. Xa, pero aquí abaixo, e aí hai... Sí. Non, ten unha ordenanza xa... Sería ordenanza a mellor 2, que a 2 non gardas a alineación e non estés que estar pegado un ao outro, non gardas medianera, é exenta. Que é a que propoñemos para todo o suelo. Entonces eu creo que todos os propietarios de aquí entendemos, que seguramente estamos equivocados, pero entendemos que con este vial así saldrían máis beneficiados. Algún saldría perxudicado, pero que hai que compensalo si así. Aquí hai que calcular, de feito creo que algún propietario xa fixo cálculo. E é chegar a un acordo. Ahora ben, é un acordo complicado porque é un acordo. Primeiro que estén de acordo os propietarios. Segundo, hai que registrar novamente as novas parcelas, porque se eu, que estou aquí, teño que ceder o 30% da miña parcela para o que, se o vial que eu meto perdín o 100% da miña parcela, o sea, eu perdín o 100% da miña parcela, para que ti podas edificar de licencia directa. Non, me terás que compensar. Sería fazer unha parcelaria. Exactamente, unha parcelaria. Hai que volver ao registro, hai que volver a reubicar. Nós nos podemos comprometer a facer o proxecto de urbanización deste suelo e do reparto, pero para iso temos que ter o consentimento e o acordo xeral mayoritario dos propietarios. Si non, non podemos. Si non, o que nos digo os técnicos, oye, nos quedamos como estamos. E como estamos? Así. Eu acerca deso que estabas ahora a expoñer, por exemplo, ti decías que si chegáramos ao plano tal como está ahora posto, que os que dan a calle de Juan 23, que xa que teñen o alcantarillado, teñen todas os eles que tiñan licencia directa. Sabes perfectamente que os propietarios do outro lado tamén van a abrir un vial con os mesmos medios, alcantarillado, aguas e todo eso, porque non vamos a poder ternos as mesmas condicións que eles. Sí, pois mira, iso tamén o preguntamos, e é o mesmo que pasa aquí arriba. Aquí, aínda que o Concello abra un vial, estes terrenos de aquí van a quedar metidos dentro dunha bolsa, porque como nos din eles, xurídicamente non se xustifica que isto que ahora mesmo está totalmente a monte e non hai ningún tipo de accesibilidade, non se justifica que de repente lle cambiemos a calificación. Aquí vos digo que collido con pinzas e moi estudiado xurídicamente. E hai que falalo cos técnicos da Xunta, que non o poden botar abaixo, pero é unha proposta. Ahora ben, é unha solución bastante alternativa. Bien, tamén é certo que con moitos propietarios falamos, que están dispostos a ceder, e entonces aquí sí se pode ir collendo un pouco máis, pero hai que intentar chegar a un acordo. E nós estamos pola labor de que xa que temos un equipo redactor, facer aquí o proxecto de desenvolvemento e de urbanización, e incluso quedar aprobado xa definitivamente no pexón como vai a quedar. Pero para iso necesitamos acordos xa, propostas xa. Estamos dispostos a ceder o 30, o 25, o 10% que nos queda para zona verde, para tal. Bien, iso é o que hai que falar xa.
O camiño que abriran aí os veciños, as derrotas, que esta mañana van a dar derrotas, ese é o camiño que está aberto, é o que ven dando a rotonda, digamos. Sí. Este Xa. é o camiño que abriron os veciños, que cederon os veciños Xa. terrenos. Con ese cambio, ese camiño, que situación queda? Xa foron cedidos terrenos. Porque foron cedidos polos veciños para abrir, en sí foi para intentar facer ese planteamiento, por eso foron cedendo É que é a segunda expropiación nese terreno. nas cabeceiras de cada terreno, foron abrindo pouco a pouco, non? Entonces, ora, o camiño está, non ten o ancho. Para nada. Tendrá 5 metros, ou non sei, un metro de profundidade, 5 ou 6 metros, pero o camiño está existente, o camiño existente é público. Entón, en que situación quedaría? Pois en principio quedaría, si facemos este vial así, este quedaría para desarrollar con estes suelos de aquí, e se isto facemos así, quedaría para desarrollar polo Concello do Grove. A partir de aí, o resto de terrenos terían que facer algún tipo de cesións ou desenvolvemento para poder edificar. Non tería unha edificabilidade directa. En calquer caso, eso yo consultamos esta semana ao xurídico e facemos un escrito para aclarar toda esa situación. Porque ahora tampouco teño a capacidade técnica para explicarche todo. Pero, certo é que nós o preguntamos políticamente porque se se fai un vial, automáticamente os terrenos quedan. Por qué? Porque os terrenos que quedan sin desarrollar interiormente hai que facer un proceso de desarrollo e de urbanización para desenvolverlos e que podan levar. Por exemplo, é certo que aquí antes o peixón anterior non recollía parte dun vial que hai por aquí, este aquí, e agora se colle todo. E aí dá posibilidade de edificar directamente. Sí, atrás es posti, sí. ¿Es impresión mía o hay viales que los desarrolla el ayuntamiento y hay otros que le vais a pasar la factura a los vecinos? Porque, por ejemplo, al lado de la gente de la cultura, ese tramo de vial de allí, la factura no se vais a pasar a los vecinos, ¿no? Ese vial. Y en cambio, la otra parte del vial, le vais a pasar la factura a los vecinos. ¿Cómo sí que es el vial allí en la cultura? Ese de ahí. El primer tramo del vial que está justo a la Casa de la Cultura, eso como lo abrís, pero supongo que ese es lo van a tener ahí bajo 1.2, pero ¿no? Sí. ¿Ese le vais a pasar la factura a esa gente por abrir el vial? A ver, nosotros aquí, primero, que cedan gratuitamente el terreno para poder hacer el vial, sí, primer punto, lógicamente. A partir de ahí, y ellos dijeron que sí, que ellos estaban dispuestos a pagar la parte que le corresponde. Pero van a pagar la parte Sí, claro. Es que... ¿Y el de la Graña también va a ser así? Lo que estáis hablando, lo que estáis comentando. Y aquí, la parte... ahora el de que sale Juan 23. Exactamente. Ese también sería la misma forma. Sería... A los vecinos les cargaría a pagar para poder edificar. No sería directo. Aunque se dieran el terreno... Aí lo estamos estudiando, pero no, porque en el momento que tú construyas, nós o que facemos é adiantar os cartos e facelo vial, pero no momento que ti construyes e se a calificación te cambia e podes construir con licencia directa, ti date conta que se non terías que facer o saneamento, abastecemento, todo eso. Vale, nós adiantamos os cartos. No momento futuro, no momento, contribución especiales, no momento futuro que ti desarrolles, ti tes unha factura pendiente co Concello. Que pasa? Que a diferencia, claro, non é o mesmo que o Concello te abra un vial e aínda que ti despois tenes que desarrollar ou ceder, non é o mesmo porque bueno, xa empezas a ganar outro cambio de suelo. Pero, lógicamente, as cargas hai que repartirlas entre todos. O que non pode ser é que o Concello pague viales. No, es que me pareció entenderlo así, por eso lo pregunto. Xa. La asociación de que ese vial comentabas, que había llegado a un Lógicamente, se pode asustar o coste que tiene que pagar o propietario se ti, lógicamente, cedes o terreno gratuitamente. ¿Y eso cómo lo vais a hacer? Porque a lo mejor... Por eso digo... Estaban en el 2014, digo yo, hombre, es que me podía haber... Me cambiáis las reglas del juego, digo, a lo mejor ese vial, pues cediendo terreno me hubiera salido ahora, en estas condiciones de ahora, me hubiera convenido a lo mejor hacerlo de esa forma. Pero es que en el 2014... No, digo, hay viales en el 2014... En el 2014 todos los viales los hacían los privados. Exactamente, me refiero a eso. Pero ahora está teniendo la posibilidad de que si la cesión tuviera gastos, el vecino no haría falta que pagara, ¿no?
nada, solamente con la cesión ya le llegarían. Y entonces habréis ese debate de que me planteas que la alegación que presenté, si me la estudio mejor, ahí puede llegar al acuerdo diciendo, pues mira, te cedo el terreno y compenso lo que la factura. Yo te lo digo así, es que habréis ese debate de... Pero si es un vial que le interesa al Concello y que es estructurante, es que todos, una de dos, o se expropia... En 2014 todos, tanto los estructurantes... Todos eran privados. Todos estaban sujetos a una figura para... Ahora, que pasa? Que hai unha cousa que tamén eu penso moito e eu creo que é unha cuestión política. O documento de 2014 era un documento pensado coas ideas urbanísticas do 2000. Pero que pasou nestes anos? Coño, que hubo unha crisis que arrasou España. E a crisis inmobiliaria que arrasou España cambiou o concepto de urbanismo. E eu creo que temos que volver ao urbanismo dos anos 80, anos 70, 80 e posiblemente 90, que era que os concellos abrían viales. Alexandre Bóveda é un vial aberto por expropiación. E como ese outros. E temos que chegar, non sei se chegar, pero un pouco vamos encaminhados a eso. Por que? Porque o que estamos vendo é que se non hai iniciativa de apertura de viales por parte do Concello, outra cousa é como se financia ese vial. Si lógicamente é estructurante, é beneficioso para todo o pueblo, home, pues lógicamente hai unha negociación cos propietarios da zona, porque ainda que eu como propietario me beneficio se me dá a licencia directa, o resto do pueblo tamén. Iso hai que valorarlo. Por iso digo que chegar a un acordo concretamente en este tema non é un tema tan sencillo, é que é un tema, a mí me supera. Eu aí son abogados técnicos, abogados técnicos. Pero nas normas e reglas que te volta todo. A ver, ora, para, o que podes... Xa sei por onde vas, mira. Isto me dirás que injusto é. Pois si, isto a veces é... No, espera, vouche adiantar. Injusto nun sentido, quero dicir que seguramente hai algún vial que o Concello abra e que o veciño cedendo terreno non vai ter que máis. Pois igual sí, moi poucos, pero igual sí. Ahora, a maioría van a ser adiantos que poda facer o Concello, porque vos quero dicir que hai actuacións de interese hai unhas cuantas. Actuación de interese hai algunha. Aquí hai outro vial que o Concello vai abrir a cargo os veciños. Isto era un suet, a nós nos interesa isto de aquí, e, polo tanto, a cargo dos veciños. Nós podemos abrir para facilitar a construcción, porque, lógicamente, se ti estás aquí, tens que esperar a poñerte de acordo con todos, pois non vai ser viable, non? Pero, nós podemos abrir para facilitar o desarrollo urbanístico desta zona, pero, lógicamente, cando ti vayas a edificar, tens que pasar por caixa. Porque aquí, claramente, beneficios son a parte. Hai outros. Bueno, hai outros que desahogan un ámbito para todo un pueblo e que aí hai que valorar, Por lo tanto, non é de todo xusto que o Concello algún lles pague solamente cedendo e outros teñan, vale, pero o cambio tamén da calificación do suelo pois tamén varía moito. Entonces, iso tamén hai que compensalo e, en definitiva, un veciño que se lle abra un vial, porque ás veces é chegar de acordo, que iso pasa con estes suelos, e eu sei que estes suelos vai ser complicado, porque aí xa non entra a participación pública. Entonces igual é máis complicado. Pero onde a participación pública é un propietario máis, en este caso, que o público abra un vial, eu creo que alixeira moitas cousas. E se incluso chegamos a un acordo xa de desenvolvemento e desarrollo, facilita todo. Cousa que antes había que facer xuntas de compensación, un plan propio, tal. Ademais, acordando ahora un punto, o trámite do Peixón vai superar todo eso. Entonces, superando todo eso, non se ten que volver a facer. Sabes? Ahora, en calquer caso, son cuestións moi técnicas que vos preguntarei e que na próxima charla volveremos a explicar, porque ahora queremos facer unha charla xurídica que vai a ser que significa 4.1, que significa 4.3, que significa 2.1. Esa é outra charla xurídica que temos que facer con todos os veciños, porque lógicamente te tens que saber, vale, e que porcentaje de edificabilidade tengo, e canta podo dar, eso todo é importante. Mira, digo, no miraste allá e quería saber como quedaba a carretera esa zona de aí, se Esa é posible. Núcleo rural, 600 metros mínimos para construir. Non unha construcción, senón a carretera en sí. Pois como está agora, un pouco máis. Eso é que aquí non teño plano, pero... aquí non se ve. É que é outro plano, teño. Aí non se fan acera, non se fai arcén, non se fai nada. Aquí, no camiño vello de Ardia. Sí. É como?
tirando casas. No. Oye, que está aquí a concelleira, ou estaba, se foi. María, está aquí a concelleira de obras. Te adianto, vamos a asfaltar en breve esa zona. Continuar o asfalto. Pero Camiño Vello de Ardia, hai zonas onde non entra nin o maquinillo para asfaltar. Entonces, No entra, pero as 100 aceras no Camiño Vello de Ardia. hay muros ilegales. Perdón, no, para, aí os propietarios. Muros ilegales tal, que retranqueen, que cedan, que paguen, e entonces sí, o Concello non. Un punto solo. Entonces, ¿qué va a quedar solo el falcance cada vez? Por ahora, que eso vai quedar como está. E é núcleo rural, e no núcleo rural, cuidado, que non se pode facer. É máis, quero vos decir que quero recordar que hai unha alegación mayoritaria dos veciños de Ardia que quixeron que eso siga sendo núcleo rural, e así queda. Unha puntualización, na Tenente Domínguez, digamos, na finca de Outón, que é un convenio urbanístico. Sí, que Ahí, falta por abrir o vial hasta arriba, non? Aí, digamos, se atende o vial aberto, mas dá unha norma urbanística distinta que está, creo que no convenio. Aquí sería. Exactamente. Digamos, no convenio, se non teño mal entendido, que aí non veixo reflejado, pero bueno, igual se ten que reflejar, non sei se ten que reflejar ou non, que aí zona verde cedida no convenio, Suelo público que queda cedido e todo eso, non sei se ten que reflejar no... Sí, claro. Todo eso é... Sí, porque está medio facela, verdad que quedou aí parado. Tiña que abrir o vial hasta o final, está aberto. Porque, digamos, que aí é onde está o suelo... É legal cambiar ahora a norma urbanística que tiña o convenio? No. Porque creo que quedaba así desarrollado. Por favor, respetemos a todos, que estamos falando. Porque creo que quedaba pendiente de desarrollo unha segunda fase, non sei como está. O convenio que está xa iniciado, eso non se cambia, eso está aí aprobado e hai que... No, pero digo que en sí era para facer a segunda fase cando está sin obrar. Claro. Non sei se a norma urbanística... No, pero eso está aprobado, por lo tanto, eso ten que ir adiante, xa está aprobado. De feito, el pudo facer unha parte, parou, por las razóns que foran, pero está aprobado o 100%, e iso ten que cumplirse, sí, eso sí, por suposto. Home, faltaría. Volvendo a Teniente Domínguez. Sí, que parte? Teniente Domínguez ten dous accesos á playa e atrás un solo. Sí, hai outro por aquí, hai este de aquí e hai outro por aquí tamén. Entre o Brasil E o Brasil e tal, que temos que recoller, sí. Igual aquí non se ve moi ben porque é que non ampliamos moito, pero... Espera, aquí hai... Coño, aquí hai un... José, espera. Aquí hai... E aí, ainda que non se ve, hai un vial pequenino, pero hai. Podías definirme dentro da Teniente Domínguez os cambios de edificabilidade? Hasta onde... Os cambios de edificabilidade son baixo máis 3 o que é rosa, Ponte da Toxa, baixo máis 3, aquí creo que tamén estaba en baixo máis 3 e a partir de un momento hai baixo máis 2 a partir de un tramo que é que aquí non pilla por aquí non se ve, a partir de aquí xa son baixo máis 2, todo isto baixo máis 2 e aquí vivienda unifamiliar, tal cual está recollido nas normas subsidiarias. O único que se cambia, tal cual están as normas, o único que se cambia era que Teniente Domínguez tiña como varios anchos, 16, 18, 22 metros. Ahora que se fai é que todo vai a ter o mismo ancho, todo a calle o mismo ancho, polo tanto, antes deste tramo para aquí había que ceder moito máis e agora eso xa non ocorre. Polo tanto, vai ter o vial todo o mesmo ancho, pero a edificabilidade en principio queda exactamente igual que nas normas subsidiarias. Onde situaríamos aí no supermercado día? O día, si non me equivoco, está por abaixo. Por la línea, por o camiño es abaixo. Mira a rotonda. Por aquí. Por aquí, perdón. Estaba perdido. Este é o día. ¿Esa carretera vais a abrir esta que de aí? En principio sí. E por certo, unha apertura de interés que pon tamén
que pode o Concello adiantar os cartos a cambio de que despois quede pendiente a factura para cada un do que quera desarrollar. Isto xa estaba nas normas subsidiarias. Que si se abre esa carretera, o propietario dese suelo perdería todo local, todo o suelo que ten. Pero aquí hai varios, aquí non se colle un. Arriba abaixo, aún sí. Bueno, hai que estudiarlo. Está punteado, por lo tanto é valorable, pero... Si esa carretera pasa casi por 90%. Sí. Por unha finca. Sí, sí. É onde se fixo a reforma ahora, por la parte da graña de arriba. Sí, vale. Pois eso anotámolo. Vale, anotámoslo e se tampouco é tan imprescindible, pois é un vial que podemos reestudiar e eliminar, se for así, non sei. Había alguna pregunta? Ah, sí. Por favor. Polo vial ese novo que queredes abrir desde o Monte da Vila ata Juan 23, a parte máis de arriba, que está ao lado do pabellón novo. Exacto. Que ti dixeste que a parte de abaixo, por exemplo, ao abrir os viales, os veciños ganarían tal. E a parte de arriba dixestes que non. Políticamente nós... Entonces, que interés poden ter os veciños en ceder gratis aí? No, é que aí vai ser por expropiación. Vale, pois expropien. No, xa digo que é por expropiación porque é un planteamento político que nós lle trasladamos, é dicir, facemos o mesmo planteamento a estes, pero din, no, porque dido xe é inaccesible, é todo monte, non vale solamente como abrir un vial. Pero aí pagase por urbano, Que? Aí o IBI pagase por urbano. Xa, é que o problema que hai que os suelos, que agora a normativa cambia, porque hai unha sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, ou o Supremo, non me acordo cal é, que hai unha normativa que di que aqueles suelos que aínda que calificación a nivel de valoración están metidos nunha bolsa de terreno, se non están desarrollados, son considerados solos rústicos, por tanto, non se debía de pagar. Aí hai un debate porque estos son suelos urbanos non consolidados, por tanto non rústicos, aí hai un lío. Certo é que, por certo, moitos, non sei se algún aquí presente, moitos me venen con o tema ese, que eu pago IBI e teño un monte que non podo nin chegar a ele. E pago IBI como se estuvera vivindo en Juan 23. Bueno, sei que é así e vamos a ver se somos capaces de cambiar eso. Por lo tanto, este tramo se faría por expropiación porque aquí había que moito que desenvolver e urbanizar. Aquí podíamos chegar a un acordo porque é certo que hai un vial, hai outro camiño aquí, máis menos camiño. A situación non é a mesma, eso foi o que nos explicaron. En calquer caso, estamos dispostos a darlle unha pensada máis, porque é un vial estruturante que a nos interesa. Ahora, José, eu entendo tamén que a carretera estrutural, a parte de abaixo é a mesma que a parte de arriba. Para nós tamén. O interés po pueblo, po concello, debería ser o mismo. Políticamente te podo garantizar que tuvemos unha discusión cos técnicos. Para nós, políticamente queríamos o mesmo tratamento para isto e isto. Nos din que non, que legalmente non é posible. Outra pregunta inocente que lle fixemos, bueno, o que falaba de antes, outra que non sei tal. Bueno, este vial, aquí se abre, claro, todos os terrenos que dan este vial, claro, pero se estes terrenos que dan este vial se poden desenvolver, os que non dan a ningún vial, quedan, entonces nos explican que iso é un problema a hora de desenvolver. Por lo tanto, ten que haber un límite nunha bolsa de terreno para desenvolver, para abrir viales e para acceder. De todas formas, xa vos digo, a semana que ven, como ahora xa nos vamos a centrar na parte xurídica, este é un tema tan complexo que vamos a consultar, porque incluso chegar a un acordo desto é un tema de redactar moito e que todo quede moi clariño. E estruturante non é normal que paguemos de No. O chocolate con churros é abaixo. Gracias. Boas noites. Xa non exañaba que dixen que había chocolate con churros. O plano da zona rural de Ardia temos feito, expuxámolo, pero hoxe non truxemos, pero se queredes, estáis interesados, facemos a xente do rural de Ardia que este aquí presente, se queredes un día me chamades, vos convocamos e vamos á sala das Cunchas e ali o vemos, porque creo que podemos escoller ali.
Está feito, está listo, feito, podedes ver cando que irades. Se pasades pola oficina técnica a partir da semana que ven, podedelo ver. A oficina técnica do Concello do Grove a semana que ven está a vosa disposición. Está feito. Está feito. Foi a outra vez estuvemos aquí tamén presentando, sí. Está feito, todo o rural está feito. Por lo tanto, se algún está interesado en ver o rural, É que fomos convocados para a Arbia e resulta que vivimos aquí e a Arbia non está. Eu se estou aquí é porque estou interesado. claro, pero a ver, culpa miña, pero o anuncio era Colexio de Ardia, vamos falar do casco urbano e especialmente Monte da Vila, a Graña, Teniente Domínguez, Xoán 23, de calquer xeito. Ardia casco urbano, sí, certo, pero bueno, podemos traer o plano. Pero mirade unha cousa, acordádevos da última reunión que tuvemos aquí do suelo rural, eso sigue exactamente igual. Non hai cambios, entonces en principio eu creo que aquel día había un consenso total, todos estaban de acordo e aí quedou así, non se modificou, creo que nada. Mira, eu estou un pouco... Sí, perdón. Eu estou un pouco descolocado porque todo se fala en términos de construir. Eu mirando a cantidad de casas vacías que hai no pobo e mirando a capacidade económica que hai no pobo, non entendo como todo se base en construir. A mí me parece que non acabamos de entender nada do que acabamos de pasar. Porque non entendo eu ese o planteamento que estás facendo aí, non entendo baixo ningún concepto. Porque todo está basado en construir, edificar. Pero mira, si iso fora un valor único en sí mismo. Pero é que eu aí non comparto contigo e vouche a discutir. Primer punto, informe da Xunta de Galicia. O PSOE de 2014 programaba máis de 8.000 viviendas novas. 8.000. Este novo PSOE non programa nin 2.000. Nin 2.000. E este PSOE prácticamente, o podedes comprobar, prácticamente é o mesmo que as normas subsidiarias que están aprobadas no ano 97. Polo tanto, o que se preveía construir no ano 97 sigue en previsión en 2017. Eu estou de acordo, no Grove hai moita vivienda vacía. Ahora ben, construir, todo o contrario, donde se pretendía construir era no ano 2014, por qué? Non teño aquí, claro, pero, por poñervos un exemplo, toda esta parte de aquí eran suets a desarrollar, a facer cantidad de viales, cantidad de actuacións que tiñan que pagar os veciños, e ahora mesmo se queda todo eliminado. Tanto é así que solamente son viviendas unifamiliares. Polo tanto, en esta zona toda, o mismo que se podía construir no ano 1997 se vai construir no ano 2017, prácticamente. E pouco máis. Entonces, unha das cuestións que nos decía a Xunta de Galicia é: oye, que vos acabades de pasar, pero de frenada. Donde o Grove vai a subir 8.000 viviendas se nos últimos 20 anos temos unha población estable de 11.000 habitantes? Hai que reconocer, eso sí, a característica turística do Grove. Hai segundas residencias e, en ese sentido, sí. Ahora, sinceramente, aprobando este documento mañán, e isto, claro, podes pretender que é unha chulería miña, aprobando isto mañán, creo que nos próximos 10 anos o desenvolvemento deste documento non vai ser moito máis do que temos hoxe. Porque non vemos esa... Ahora ben, é unha programación, ostras, se levamos 40 anos para intentar aprobar un PSOE no Grove, 40 anos desde a democracia, anos 79, e non fomos quen, polo menos que teñamos un documento de PSOE aprobado, e a partir de aí, 2017, a ver se nos dura hasta 2027 ou 2030, e ao mellor ao día seguinte hai que empezar a cambiar cousas, tal. Ahora ben, creo que é un moi bon momento para aprobar isto e para plantear estas cuestións, porque non hai a presión urbanística nin especulativa que había antes. E cando fun alcalde no ano 2007, cheguei no mes de xunio, e hasta diciembre de 2007, cada semana había unha reunión con varios promotores para firmar convenios, ou propoñer convenios no PSOE, aquel de 2006. A partir de 2008 veu a crisis e se acabaron. Deberon de desaparecer, era unha especie en extinción, e non volvemos a ter ningún plantexamento máis. O único plantexamento que temos é por parte de propietarios, de veciños. E iso sí que nos interesa moito. Entonces, esa é a proposta que nos estamos plantexando. Pero este documento
Si tuviéramos o mismo documento dos normas 97, normas subsidiarias do 97, prácticamente estamos a falar do mismo. Prácticamente. Melloraríamos un pouco por aquí e estamos falando de vivendas unifamiliares, porque a idiosincrasia do pueblo do Grove, ademais, é que, por suerte, os propietarios o que queremos é casa para min, para a miña filla, para o meu fillo. Non queremos edificios, porque o edificio leva un proceso de urbanización, de cesión de viales, de zonas verdes, de o 10% para o Concello, que a maioría dos veciños do Grove, na manifestación e nas 4.000 alegacións, nos dixeron que deso nada. Entonces, eu quero a miña leira e a miña finca, o meu solar, para deixar algo ao meu fillo, a miña filla, e poder construir. Pois este é o peixón para aí. Sinceramente, personalmente eu podo ter a miña opinión, pero políticamente hai un compromiso claro e firme. O que nos pediron os vecinos. E aquí, eu creo que aquí está. Porque acordádemos dos Sunts e dos Suez que había aquí, o vial que baixaba por aquí, que conectaba con todo isto, que aquí facía unha L, que aquí levaba todas as casas por diante. E iso para desarrollar todo. Todo iso desapareceu. E os Sunts había Suez había 11, ahora creo que hai 4, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E 7 con este terciario. 7. E Sunts había 30 e pico, e ahora mismo creo que non chegamos a 13, a 10. Sunts. E son os que estaban recollidos nas normas subsidiarias. Cuidado, o sea, nas normas subsidiarias. De verdad, isto é o que propoñemos, algunha variación vai haber, seguramente, se somos capaces de chegar a acordo, algunha variación vai haber, pero vos podo, eu penso, e xa non falo polo que eu escoito nestas 17 reunións, polo que nos trasladan os veciños, os propietarios, do que estamos propoñendo hoxe, ao que vai a ser o documento final que levemos a pleno, non vai haber moita variación. Non vai haber moita variación. Vale. Bueno, pois moitísimas gracias por vir. Seguiremos informando. Gracias.